Sí, vale, gracias. Presidenta, señorías, pois é evidente, xa se dixo antes, que estamos ante este inicio de curso que se presenta, pois, sen dúbida, pois como un momento de máxima exigencia, de máxima responsabilidade, pois, para toda a sociedade galega. É para todos, e a ninguén se nos escapa, que estamos ante unha situación nova, unha situación excepcional, diferente a todo o que tivemos afrontado ata o momento, e que, polo tanto, require tamén, pois, da máxima exigencia de todas e de todos nós. Dende logo, eu creo que se neste momento hai alguén que está a demostrar o seu empuxe, é sen dúbida quen está a ser o motor e a esperanza nestes momentos é a propia comunidade educativa. E digo isto porque precisamente, creo eu, creemos nos vaya, nestes momentos difíciles, nos momentos dos grandes retos, cando nas persoas e na sociedade adoita sair o mellor de cada un de nós, adoita sair o mellor da vocación, adoita sair o mellor da nosa solidaridade, da responsabilidade, o mellor, en definitiva, pois de nós mesmos. Pero creo que tamén é certo que neses mesmos momentos nos que se evidencian tamén, pois, as eivas, as carencias, as dificultades e as ausencias de proxecto, que eu creo que foi exactamente o que pasou con este principio de curso. Creo que é un debuxo, pois, que bastante ha caído a situación que temos hoxe por hoxe co inicio do curso escolar. Unha comunidade educativa que está dando un exemplo de rigor, de responsabilidade e de traballo incansável, é unha Xunta de Galiza que tristemente estivo e segue estar na retagarda, desaparecida, dando bandazos, e teño que dicir que nos últimos días tamén enchida de soberbia. Eu creo que estas cuestións pois traen consecuencias, lóxicamente. Traen consecuencias lóxicas e derivadas para os centros de ensino. Consecuencias que se traducen todos e cada un dos días dende o inicio de curso na vida de miles de alumnos, de tantísimos profesores que están loitando e dando un exemplo de responsabilidade que dende esta administración se debería recoñecer dende xa mesmo, se debería recoñecer con feitos, quero dicir, e que dende logo non merecen. Levamos 6 meses dende que se iniciou todo este proceso, todo este triste proceso, e aínda a día de hoxe non se elaborou ni un plan de avaliación de riscos nos centros de ensino para ver cal debería ser, con criterios sanitarios, pois a distribución de espazos, as proteccións que deberían ter os profesores, é algo fundamental, porque se está a incumprir a legislación vixente con respecto a ese tipo de proteccións. E o que se mandou, o que se enviou aos centros, son unhas máscaras de ínfima calidade, ata tal punto que son os propios claustros os que están a embalalas e a devolverlas á Consellería de Educación. Pero a consecuencia, e antes eu creo que tivemos ocasión de velo aquí, creo que o sainete por entregas que merece maior atención é o que aconteceu cos protocolos. E dicía antes, según me refiro ao que sinalaba o señor Miralema, que dicía que o curso infantil empezou con normalidade. Lóxicamente, porque aínda o que non nos explicou dende o goberno galego é porque en educación secundaria sí que é necesario establecer medidas de seguridade dun 1,5 metros, en educación infantil aínda non. É que eu creo que é unha resposta que nos deberían dar, a veces o subconsciente traizoa, evidencian pois estas discriminacións con todas as letras para alumnado de infantil e de primaria. E, polo tanto, eu creo que hai cuestións que merecen ser abordadas. Cuestións como os bandazos que se viñeron a dar con este, coa cuestión dos protocolos. O día 22 de xullo, dicía moi ben o deputado Luis Álvarez na intervención anterior, articúlase un protocolo, a Xunta de Galiza, un protocolo beta, roubo a expresión porque me parece moi acaída, ademais, no que se partía, bueno, pois dunha distancia de seguridade dun 1 metro. Pero que despois da publicación deste protocolo, creo que algo que tamén se esqueceu por dicir ao señor Miralema, que mentras asistíamos
ao sainete de Núñez Feijóo demandando protocolos do Estado, o que se desesqueceu de dicir é que dende o día 22 de xuño, un mes antes, existían unhas medidas, unhas recomendacións do propio Estado e dos organismos sanitarios que o goberno galego incumpriu nese protocolo. Ao tempo que demandaba un protocolo do Estado, estaba incumprindo as recomendacións do propio Estado. Esta é a situación que tivo que aturar a comunidade educativa. E, polo tanto, nos plantamos no día 31 de agosto, na Conferencia de Sanidade, como ben nos dixo, onde novamente se volven a reverter as medidas de seguridade, as distancias de seguridade nas aulas, por certo. Mentras, nos claustros, tiñamos profesores traballando en agosto para adaptarse a esa realidade. Pois a día 31 de agosto volvemos cambiar novamente ese protocolo e se di que a distancia de seguridade pasa a ser de un metro e medio. Pero isto non remata aquí. O día 7 de setembro volve a convocarse o Consello Escolar e novamente hai un pinchacarneiro e volvemos a ter a posibilidade aberta de ter distancias de un metro. Se nos di que agora nos centros non se sabe se si non vai ser presencial, semipresencial ou presencial con mamparas, e se somete a comunidade educativa a unha incertidume que eu creo que non merecen. Eu que quero dicir que se hai algún goberno que con esta sucesión de feitos poida demostrar, verificar que o inicio de curso ten un mínimo de rigor, de seriedade e de responsabilidade, dende logo o que ten que facer é ir aos claustros, explicarlle a eses equipos directivos, a eses claustros que estiveron traballando todo o verán, o que viviron, para que así, cando menos, sexan conscientes do que aconteceu. Irresponsabilidade de bandazos é o que vimos de ver cun aspecto que eu creo que nos preocupa a todos, ademais estou convencido que a todos os grupos que estamos especialmente. Seis meses dende o inicio da pandemia e publicouse un protocolo para alumnado con necesidades educativas especiais antonte. Un protocolo para o alumnado con necesidades educativas especiais que son 4 folios con dúcia e media de puntos que si de verdade hai alguén cun mínimo de seriedade na Consellería, porque contrastado con persoal experto na materia, dicen que isto é unha infamia, presentar este protocolo para alumnado que nos necesita e que necesita unha estrutura administrativa e unha Consellería de Sanidade forte neste momento, que presenten isto. Aquí pode se ler, por exemplo, que un dos mecanismos, recursos habituais, son máscaras transparentes, pero si vostedes saben perfectamente que esas máscaras non están testadas sanitariamente, si non o saben, deberían saberlo. Falan de incorporar as FFP2 aos centros de ensino. Onde están? Falan de implicar mamparas, pantallas nos centros de ensino. Onde están esas pantallas para o profesorado? Teñen que tamén ir ao cargo dos gastos de funcionamento do centro. Pero o problema do protocolo non preocupa tanto o que está, que é preocupante de seu, senón o que non está, Porque os aspectos que de verdade preocupan a comunidade educativa é como abordar os casos difíciles. E non falo de casústicas específicas. Pero que é o que acontece, por exemplo, cun alumno Asperger que temos nun centro que non é capaz de manter as distancias, que ten que moverse, que non pode poñer máscara? Iso é o que queren abordar nos centros de ensino. Non dúcia e media de obviedades de que teñen que lavar as mans, que iso sabémolo todos. Precisamos unha Consellería de Educación a altura do momento. E non existe, non está. E podemos falar das necesidades especiais, pero podemos falar exactamente igual deste as da manga que se sacaron coa semipresencialidade. Dicío antes o inspector, é que se podía escoller, é que non houve posibilidade de elección, non houve tal liberdade. Impúxose nos centros, en función da dotación de profesorado que había. E sábeno perfectamente vostedes. As mamparas non foron unha opción. Se non había profesorado, había que acudir ás mamparas. E por iso, hoxe mesmo, estamos tendo os centros de Pontevedra en pé de guerra, porque se obriga a unha discriminación alumnado de segundo de bacharelato entre aqueles que si teñen, por exemplo, dereito a un ensino presencial e aqueles que non, constituindo un agravio evidente de cara a sabaus. Esta é a situación que temos no ensino de curso e a min de verdade non deixo de lembrarme destas familias mentre escoitaba a Miralema dicindo que estamos na normalidade. Estamos na normalidade cando onte mesmo dimitiu un equipo directivo
porque teñen para 3.000 metros cuadrados de centro, 14 baños, unha persoa de limpeza. E a administración non manda máis. Un instituto. Xa por non falar de que descargamos absolutamente as responsabilidades infantil e primaria nos concellos, a pesar de que saben tamén que non é a súa competencia. Bueno, agradezo a flexibilidade. Agora mesmo, por eso aviso, para que teña unha marxe para rematar. Perdón. Que lle aviso para que teña unha marxe agora para o final. Estou medindo. Vale, está medindo vostedes, sí. Perfecto. Grazas. Entón, eu mesmo podemos falar das cuestións de conciliación. Vamos a ver, aquí tivemos as AMPAs que viñeron demandando xuntanzas coa Xunta de Galiza durante todo o verán. Non se lles recibiu, en varias das ocasións que eles presentaban. Sabían que as AMPAs están facendo unha función de xestión de servizos elementais para o sistema educativo, de plasmadrugas, de comedores. O que estaban a sinalar e a demandar era simplemente algo como que ante a situación de pandemia na que os seguros non lle daban cobertura a eses comedores, que a Xunta de Galiza implementase medidas. Pois ben, fíxense que co curso escolar iniciado hai un mes aprobouse un protocolo de comedores que xa lles adianto que é papel mollado, e o tempo dará e quitará razóns, antonte tamén. É dicir, estamos ante unha situación, falaremos despois dos profesorados, e que cando se fala da ratio profesor-alumno, que saben que están manipulando a dato. Aquí sabemos de sobra que temos unha densidade de poboación no interior e unha densidade de poboación nas rías baixas e na costa, e o que facemos é tabular rasa con todas, pero sabemos absolutamente que temos centros masificados na costa, e que a ratios polas cuestións de despoboamento e polas cuestións de avellentamento do interior, pois son diferentes no interior. Remato, despois tempo teremos para afondar nestes temas, para non estenderme demasiado, Presidenta, unha reflexión. Esta iniciativa presentouse hai un mes. Este mes que se presentou, fixadevos que falamos nesta iniciativa hai un mes, xa non falo dos 5 meses anteriores, a necesidade de protocolos claros e concisos, medidas para garantir a conciliación familiar, dotación de persoal, docente de persoal de servizos e accesos técnicos e materiales no caso da semipresencialidade. Valoren se despois dun mes cales foron os avances neste sentido e se son necesarias aínda estas alturas este tipo de iniciativas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Lourenzo. Por parte do Partido Socialista ten a palabra o señor Álvarez Martínez. Por un tempo de 10 minutos. Poñero cronómetro. Bueno, eu lamento spoiler do señor Álvarez, pero, vaya, por ir ao cerro do debate, fálanos, que é sorprendente, de verdade. Fálanos agora de peticións, de medidas concretas, despois de levar 6 meses no que as AMPAs lle pediron xuntarse para aportar de medidas concretas e non as recibiron. Na que os representantes do profesorado lle piden xuntarse para aportar medidas concretas e non as reciben. Na que especialistas en necesidades educativas especiais solicitan aportar medidas concretas, e tampouco reciben. E agora, co curso iniciado, viñen de dicir que a sociedade, que nos tamén temos que aportar medidas concretas, pero mire, collo o guante e aporto a primeira, contraten vostedes profesorado. Esa é a medida concreta máis importante que precisa a comunidade educativa hoxe por hoxe. E despois, claro, que ven a falar das competencias para facer o protocolo que vostedes fixeron o 22 de xullo. Pero mira, vostedes, nese protocolo, tiñan dúas opcións. Unha era establecer ratios dun metro de distancia e outra establecer ratios dun metro e medio de distancia, que era o que recomendaban, insisto, as medidas do Ministerio e ademais os organismos sanitarios. E vostedes escolleron a dun metro de distancia. Saben por qué? Porque lles permitía aforrar profesorado. Ese foi o único objetivo que tiña a Consellería de Educación, primar os criterios economicistas sobre o dereito á saúde e o dereito á educación dos nosos nenos e nenas. As consecuencias agora están en riba da mesa. E non deixa, señor Rodeiro, de chamar a atención algúns dos argumentos que están dicindo cando facemos convocatorias a folga. Nos non convocamos folgas. Nos non somos unha organización sindical. Nos apoiamos certamente movilizacións do profesorado. Claro que sí.
igual que apoyamos movilizacións do profesorado cando os claustros se negaban a iniciar o curso escolar nese contexto, e finalmente demostrouse que era necesario tomar esas medidas. Pero vou dicir unha cousa, que a mí o que me chama a atención, de verdade, son as declaracións do señor Núñez Feijó, que vostede trae aquí, ademais que creo que é importante que se traen, cando din, e que fan folgas sen coñecer os protocolos, e que non se enteraron de nada, e que precisamente por iso son as folgas, porque non tiñamos protocolos para o inicio de curso, porque non tiñamos as cousas claras, porque tiñamos o profesorado saltando dun metro e medio de distancia a un metro, e que precisamente polo caos que vostedes organizaron ou non ter protocolos. E agora dice, e que facían folgas sen coñecer os protocolos, claro, e que se os coñeceramos e souberamos o que había que facer, estivese o curso organizado, pois non sería necesario facer folgas, pero que ante o caos que vostedes organizaron, ante a improvisación e ante os bandazos, o profesorado considerou necesario movilizarse. É curioso, tempo despois saliu a adxudicación de profesorado. Plan de contingencia, fala. Eu non sei se foi un plan de contingencia ou un plan de constrinxencia, porque en realidade o único obxectivo que ten ese plan é constrinxir o sistema educativo galego, facendo fogos de artificio, propaganda e máis propaganda, pero todas as medidas que se implementan ou que se propoñen para a implementación teñen un único obxectivo: non contratar profesorado. E que ao final ese é o cerne do debate. E por iso veñen onte, se non me engano, corríxanme, pois con outro fogo de artificio, coa compra de ordenadores, que nos sona tamén o que aconteceu con Abalar, con Edisgal, e claro, os que levamos algún tempo no sistema educativo sabemos que pasou con iso, verdade, señor Rodeiro? Hai unha cuestión: co que custa un profesor, cómpranse 174 ordenadores. Ese é o final obxectivo deses fogos de artificio. E claro, despois vimos presumindo, que máis que, bueno, que están absolutamente legítimo, de ratios, cando se falan das ratios máis baixas no país. Iso é unha desgracia que ten o noso país. Temos esas ratios porque temos un país absolutamente despoboado e avellentado. Cando facemos as medias, claro que nos saen esas ratios, pero porque temos o interior do noso país sen nenos e sen poboación. E que entón, a ver, aquí hai dúas opcións: podemos facernos trampas o solitario e autoconvencernos de que aquí non pasa nada, ou adoptar medidas serias. E medidas serias implica, pois, non establecer algúns das cuestións que se din, algúns dos discursos, Cando vostede di que a competencia para a limpeza dos centros é dos concellos, é que vostede sabe perfectamente que iso non é así. Sabe que non é así. Outra cousa é que asuman esas competencias. Pois mira, léanse vostedes o informe da Deputación da Coruña que acaba de decir, ou lean vostedes o que se debateu, por exemplo, na xuntanza da FEGAMP, na que deixaban iso absolutamente claro. Outra cousa é que deleguemos, porque delegamos en todo o que se pode delegar. Facemos deixación de funcións, e o que non é competencia dos concellos, é competencia dos equipos directivos, o que non de outras administracións, é a Xunta onde está, a Consellería de Educación onde está. Miren, eu creo que, novamente, vou rematando, presidente, se perde unha oportunidade, que é a oportunidade de estar á altura da comunidade educativa. Creo que este goberno ten ante sí un reto dificilísimo, un reto ao que nós, por suposto, nos prestamos a colaborar en todo o que sexa necesario, pero o que debemos, para colaborar, debemos exixir primeiro algo que está demostrando toda a comunidade educativa e que vostedes non están a demostrar: responsabilidade, responsabilidade e responsabilidade, e por cuarta vez, responsabilidade. Gracias. Moitas gracias, señor Lourenzo Sobral.